Hello, hello, hello. Estás escuchando Me llama mucho la atención, el podcast de libros de dos amigas que no saben de podcast ni de libros. Hoy comentamos Punto de araña, de Nerea Pallares. Bienvenidos a Me llama mucho la atención. Bueno, eu pensei que nos iba a costar menos tempo ler este. Pero spoiler, cositas que nos defraudaron desta lectura. Vamos a falar das nosas primeiras impresións que esperábamos encontrar cando empezamos o libro. Eu esperaba maxia e mitoloxía galega, que a linguaxe está moi ben construída e está moi ben a fala de Camariñas e nos temos ademais a sorte de coñecer a alguén dali que é tal cual como se fala e tamén estivemos varias veces na vila. Eu levaba como 20 páxinas cando fixemos outro podcast, estaba me gustando como estaba empezando a pintar as persoaxes e tal. Pero A construción dos personaxes é como que quere meter moitas cousas xuntas, pero deu unha impresión como se fora un libro un pouco de relatos, máis cunha novela, ou como se fosen retales de algo que non que están non está fiados. desfiados. Debería ser unha novela en vez de 150 páxinas, 300. O sea, dáballe tempo a desarrollar as cousas máis. Pensei que ibas a decir 70, porque unha das Non. reseñas spoiler que hai Ao revés, porque eu creo que como que hai moitas oportunidades perdidas e que hai moitas cousas que quedan así como sen pechar. o meu titular é que se lees a sinopsis xa tes lido o libro. Xa non hai máis, é que non hai máis. Pobo mariñeiro que é Camariñas, os de fora de Galicia igual non o coñecen, pero en Galicia se coñece. É como que hai unha división entre os homes e as mulleres, sobre todo o traballo ou o rol na sociedade de cada un, non? Entón, as mulleres se enfadan cos homes por unha serie de acontecementos que, spoiler, é que van á droga e unha das rapazas adolescentes do pobo pois morre nunha descarga destas que eso sí que é verdade. É como que hai mulleres de todas as xeracións que se representan moi ben, as cousas como son, hai cousas malas e cousas boas. Eso é. Pero bueno, que se representan moi ben, porque os adolescentes se representan en plan escoitan Badyal, fan TikTok. Sí, que moi ben traído e tal. Bueno, pois que unha morre nunha descarga de Coca-Cola. Por culpa do pai. Por culpa do pai, porque son os responsables. E que pasa? Que as mulleres do pobo, que aínda por riba, que levan todo o peso de levar a casa, facer o encaixe, moitas son redeiras, moitas traballan na conserveira, bla, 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 mariscadoras, todo, pois se enfadan e din, bueno, pois temos que chamar as arañas, que son como as vellas. Tres vellas que lle chaman as arañas, as invocan, e iso é o que a sinopsis. Que pasa? Que o libro é eso. Eu pensaba que iban a contar que eran as arañas, como iba a ser esa invocación. Eu pensaba, digo, polo menos a invocación esta dará para 2 capítulos. Cousas boas, por empezar tamén por as cousas boas. Creo que o que decíamos, a oralidade, as persoaxes das mulleres son moi corais, como diste. Creo que a idea tamén é unha idea original. Eu esperaba un poquinho máis de maxia de ciencia ficción, un pouco de fantasía. A autora pretende facer como unha mensaxe de empoderamento feminino, a falar tamén do traballo oculto que hai detrás de todo o que facemos as mulleres e un pouco que os homes o valoran. Pero eso non consigue. Eso sí que o consigue. Para min son moitas persoaxes, un libro moi curto. Eu terminei o libro e non sabía ben quen era Xela. Quen era... Non idea, eu sei quen é. A protagonista que é a Ariadna esta, a Ari. O libro está contado dende a perspectiva de todas, pero como que a protagonista é Ariadna, unha moza que chega nova para levar o Museo de Encaixe. E ela, de alguna forma, nesta invocación, ten un papel importante, pero que tampouco non se dedica. Acaba de explicarlo. Claro, non sabes o motivo, digo, é que algo tan fácil como dicir que sen ela non se poden invocar as arañas, por exemplo. Falan de que as arañas son como seres que están fora do tempo e do espazo, sabes? Como se fosen deusas, basicamente. Es que o que lles piden as arañas
é destecer o tecido. As mulleres, as palilleiras, que son as que tecen as historias e as que tecen como tamén a cultura da vila, non? As cousas agora están mal porque a construción da linguaxe que fixemos, a construción cultural que fixemos, nos ten en un mal lugar, entón o que teñen que facer é colgan os palillos, deixan de tecer, de construir esa sociedade, teñen que destecer todo, e cando destecen, o que lles pasa ao resto dos habitantes, spoiler, hiper spoiler, é que non poden falar. Que perden a voz. Perden a voz. Pero tamén como que me queda medio sen cerrar de todo. Non explica nin o que diste, nin o porqué está Ari ali, nin que o que ten que facer, cal é o motivo polo que perden a voz. A ver, entendes que é porque xa non ocupan ese lugar, senón que teñen que volver as mulleres a ocupar ese lugar, pero que tampouco O sitúa todo en torno ao Día do Carme, que o Día do Carme é un día moi especial, é a patrona dos mariñeiros. En Camariña, unha festa moi importante, é típico que saen todos os barcos, os engalanan, ese día é a véspera, é cando están destecendo, é o día que hai unha tormenta, que tampouco entendo a tormenta, e cando quedan todos sin voz. Un flash forward a un ano despois, explican o que pasa, pero tamén dunha forma moi vaga. Nin por qué. Claro, é como que lles tiveron que ensinar os homes a como falar da maneira correcta, a volver como a construir esa cultura. Eu entendo que é como romper con todos esos estereotipos machistas e construir unha cultura diferente na que todos sexan iguais, utopía de igualdade feminista, non? Deixoume ao final como... Non fala dese empoderamento ao final, que non... É que quería volver a ler o final, porque como me deixou un pouco que non, pois quería volver a ler o final, pero é que tampouco ten moita cousa. Non, o final é que volve ser o Día do Carme, que a Ari quedou na vila, e que ela está facendo a ruta, e rutas turísticas, e lle preguntan polo orixe de Encaixe. O Encaixe sí que está super presente no relato. Da autora, que se documentou moito en Camariñas, que incluso aprendeu a palillar e todo. Se no libro se ve que la ten coñecemento do que Camariñas, do Encaixe. Aos turistas lles conta como a orixe de que se ven de Flandes. Se o problema do libro non é nin a mensaxe feminista, é a narración. É que non parece unha novela, é que parece que faga un ensayo. Por unha parte ten como unha parte moi poética, cando tes estos fragmentos nos que están como falando as arañas e se repiten como aliteracións e tal. Por outra parte, pois están esos microrelatos dende o punto de vista de cada unha das persoaxes. O hilo narrativo como que a mí pérdese un pouco a relación que ela ten co mariñeiro. Sí, que se fala de que a deixa todo super superficial. Ese relato é como se fose un conto curto dunha relación. É que tampouco me aporta moito a min eso na historia. Que non sei se quere representar como ela ten unha decepción e esa decepción a que a empurra a como ser o detonante da tormenta esta. Que non o entendo. A tormenta non se sabe que a provocan as arañas, entendo eu. Sí. Pero con que obxectivo? Porque podían quedar sen voz, sen máis. Eu pensei que iban a morrer todos. Digo, aquí borro mi cuenta nueva. Morren todos os homes e xa está. Non? Porque outra cousa é que non quedan solamente sen voz os homes. Porque as adolescentes tamén quedan sen voz. Que elas tamén teñen que aprender a contar as historias ben, porque son a nova xeración de contar as historias. As mulleres tiñan un rol moi específico, moi importante, o que non se lle estaba dando importancia culturalmente. Entón, que lle queren dar unha lección aos homes, se den de conta do importante que é, entón, lles quitan a voz, empezan de cero e ensinan a todo o pobo, homes, mulleres, mozos, vellos, a todos, o arte de palillar e de fiar para que sexa algo de todo o pobo crear como unha comunidade máis xusta. Como se consigue, pois está un pouco collido con pinzas. Cando perden a fala, está así como o
por sílaba. Estamos todos ca lingua revirada. Eso está ben. Costaba, pero eso está ben. Parece máis como eso, como un exercicio literario de creatividade que unha obra Ben madurada. ben madurada, te digo eu, que nin que fose o Premio Nobel de Literatura, que isto é unha opinioloxía de cuñada. Simplemente é a sensación que teño eu ao ler o libro e decir, pois non sei. Pero bueno, seremos as únicas que opinan isto? Pero non eres a única, porque Irene fixe unha review en Goodreads. Di, es un libro que no termina de funcionar, en mi opinión. Es una novela coral, creo que decías ti. Hay muchísimos personajes con voz que cuentan su parte en distintos capítulos cortos que no profundizan, saltas entre ellos y no terminan de concretar. ¿Qué está pasando? Es lo que me preguntaba muchas veces a lo largo de la lectura. La protagonista es protagonista porque aparece en el primer capítulo y ya, no es el hilo conductor del libro ni mucho menos. ¿Qué verdad? El foco central es esa supuesta venganza que las mujeres, hartas del machismo de los hombres, deciden llevar a cabo. Me encanta que se unan, que luchen, que peleen. También se queda a medias. En ciertos momentos y en ciertos capítulos aparecen las arañas, esas deidades invocadas por las mujeres que acuden a su llamada para llevar a cabo esta venganza. Son un elemento súper interesante, pero que no terminas de entender porque no hay explicación. Aparecen, hacen sus cánticos y adiós muy buenas. No sé, llamadme exigente, pero creo que es un libro al que le falta madurez. Una idea muy buena, pero un desarrollo pobre. Quizás tantos puntos de vista, su brevedad, que al no profundizar en la naturaleza de esa venganza, no dejarnos conocer bien a los personajes, no usar el término mágico de la historia a su favor. Hay libros que son un sí rotundo y otros que no. Este es simplemente un libro más. Non é un non. No es un diario de la peste, digo yo. ¿Por qué he dedicado tiempo a esta mierda en mi vida? Unha novela interesante, ademais ambientada en Galicia, que sempre gusta ver pois, as cousas que están relacionadas ca nosa cultura, que ten moitas cousas boas, pero faltalle un... Di Manuel, o mellor a oralidade. O resto do libro, exceso de trama, pois tampouco creo que haxe un exceso de trama, Exceso de trama, o que decíamos antes, que abren moitas cousas, centrada nas arañas, na invocación, desarrollas o personaxe de Ari e de Lita, que é a nai de María, xa está. Non necesitas nada máis. Non necesitas a chiruca que aparece en dúas escenas e que Xela, Cruz, non sei que. Xela, Cruz, que a que ten o bar, non sei que tal, pois que xa non sabes quen é quen. Eu me perdín moitísimo. Que, de verdad. É que me perdín. Paréceme que é como moi ambiciosa nese sentido, pero que son 150 páxinas. E son 150 páxinas que a veces se fan lentas, que é forte eso. Isto di Sarita Dosil. Ai, mi madre Dosil. Ai, Dosil. A araña é unha novela cunha idea interesante e cunha mensaxe clara sobre a forza da unión feminina, algo que considero o máis valioso do libro. As relacións entre as mulleres, o apoio mutuo e esa sensación de tecer rede son sen dúbida o seu punto máis forte. Porén, a historia non terminou de convencerme. O ritmo fíxose lento en varios momentos. A mí me costou terminalo, E botei é que me costou terminalo porque sabía que o final que xa estaba. E botei en falta máis profundidade tanto na trama como nos personaxes, ves? Hai situacións que quedan pouco desenvolvidas e que poderían ter tido moito máis impacto emocional. A pesar diso, a novela deixa unha reflexión importante. Xuntas somos máis fortes. E cando as mulleres se acompañan e se sosteñen, poden resistir calqueira caída. Unha mensaxe necesaria, aínda que a execución da historia non estivo á altura das miñas expectativas. Temos que ter en conta que o desencadenante de toda a historia é a morte dunha filla, que é algo moi, moi forte. E creo que tampouco se profundiza na dor. Ao principio hai moito enfado por parte de Rita co seu home, pero non ves forma de enfrentarse a esa dor. Non creo que este ben retratada como eses pensamentos internos. O final do libro sí que como que Lita fala ca súa filla e lle di como que como están as cousas e como cambiaron e tal, xa desde un estadio da dor de sanación xa un pouco.
estamos falando dunha nai dun adolescente no aniversario da morte da súa filla. Pareceme unha oportunidade perdida tamén. Que funcione como sentimentos que desperta eso, non? Dor, rabia, non? É que non sei, Depresión. nin rabia, nin, non sei. Claro, que ao principio como que todas están moi enfadadas por culpa do de María, e como é que o temos que facer, temos que chamar as vellas, temos que chamar as vellas porque isto xa non pode ser. Pero xa desde un punto de vista de, pois non sei, como cando pasa algunha desgracia nun pobo e estás enfadado co alcalde, sabes? E como, non sei. Que podería funcionar mellor eso, que Elita estivera destrozada, que todas estiveran acompañando a Elita porque está destrozada e falaran entre elas, non sei que, pero non. Mais ata que se trata o pai de María como se el fose un tontito que o colleron as mafias da droga, pouco sabía moi ben o que estaba a facer. Aí podía presentalo pois como, pois eso, pois eu mando aquí, eu fago isto, eu son o máis listo de todos. Bueno, di Ana, me sabe muy mal hacer esta reseña negativa, pero me he llevado una gran decepción con un libro que cogí con muchas ganas, que comenzó con muy buenas perspectivas, pero que se ha desinflado por completo hasta llegar a molestarme y acabarlo por cabezonería, porque lo estaba leyendo en LC, lectura conjunta. Intentaré explicarme sin destripar la trama. La puedes destripar. Destripa, que estamos destripando todo. Por un lado, la polifonía, hay muchos narradores, muchos puntos de vista. No me funciona ni es creíble. El hecho, cuando habla un adolescente, escribir sin puntos y llenándolo todo de léxico adolescente no convierte un texto en dinámico ni creíble. Al final se hace cansino, y de verdad, trabajo con adolescentes. Vale que muchos no saben, por desgracia, expresarse con demasiada corrección o riqueza léxica, pero en este libro siento que la autora se ha pasado de frenada. Las voces narrativas adultas no son mejores, no se diferencian unas de otras. No llegar a conocer del todo a ninguna, que o que falábamos, la manía que tienen de hacérselas interesantes y no mencionar datos para no destripar el enigma. Creo que tampouco soubo como ir deixando miguiñas de pan. Que en contraposición hay capítulos sobreexplicativos, en alguna ocasión hasta 2 capítulos dando vueltas a lo mismo sin avanzar nada. Y por último, esos capítulos de las 3 señoras da Costa da Morte que no aportan más que folclore porque no explican nada, ni aportan. Solo hacen intrascendente algo que debería permanecer más oculto o aparecer, desde mi perspectiva, de manera más misteriosa y menos obvia. La manera fragmentaria que ha encontrado la autora para intentar ocultar la simplicidad de todo y que el lector se enganche a sus páginas. Es muy tramposo que vayas dando tumbos solo porque si ordenas tu historia, da para un relato, no para una novela. Los procesos de los personajes no están nada bien definidos. Primero Ariadna está tonteando con un R-Type para de pronto ser el hombre de su vida y ser amiga íntima de otra de las mujeres. El duelo está tratado tremendamente mal, decíamos, muy por encima. El padre de la criatura muerta caricaturizado. Total, es que a mí me pareció que o tomaba como se fuera tonto. E que despois tamén estaba aí outra oportunidade de profundizar na dor dese home que tiña que sentir toda a culpabilidade do que fixera. Mira, o que decías ti, como ejercicio literario de fin de estudios vale, pero no me explico cómo lo ha publicado una editorial tan solvente como Asteroide. Me da la impresión que han querido dar otro pelotazo semejante al de Comerás Flores, salvo que aquella, sin ser la novela de mi vida, sí pude creérmela y sí logré empatizar con una protagonista muy humana. Esta, sin embargo, ha sido mi mayor decepción literaria en lo que va de año. A ver, tampoco. No sé qué temos... Porque non leo. Reseñas boas, Laura Di, en 3 sentadas me lo he leído y he sentido en 4 ocasiones diferentes a lo largo de la lectura que se me ponía la piel de gallina. Qué libro tan bonito, aunque triste también. Y ese giro final no me lo veía venir. ¡Qué giro! ¡Qué giro, Julio! ¡Qué giro, Julio! Julia tivo a idea, Julita, de facer unha nova sección en este o noso clube de lectura sobre que podemos recomendar cancións, películas, algo que nos recorde a este libro que lemos. Trallo. Unha borracheira. Trallo, unha canción que eu creo que lleva bastante ben e que é unha dos meus greatest hits sempre no coche
que é Lisístrata de Gata Katana, que Dios la tenga en su gloria, miña pobre que morreu dun problema cardíaco, pobre, moi nova, morreu, pero unha rapeira española de 10, la gatita, e ten unha canción que se chama Lisístrata, que vai precisamente pois dese empoderamento femenino, de como se nos cala por ser mulleres, de ademais ten como un fragmento, a canción empeza como un fragmento dunha charla, non, que din como as mujeres no somos ni malévolas ni malignas, no engendramos del demonio. Ten que ser unha película ou unha canción. Tamén pode ser algún dato. Brin que no centro da Vía Láctea e de outras galaxias hai unha cousa que se chaman fíos galácticos que teñen como de largo centos de miles de anos luz, pois eso, que son fíos e non se sabe moi ben, están como investigando que misión teñen esos fíos, se conectan algo, se cambian, e me pareceu, digo, hostia, Son autopistas. autopistas al infierno. E digo, bueno, pois mira, igual que unimos a mitoloxía non e a creación do universo de tal, pois resulta que sí, porque na creación do universo está todo tecido. A min, unha canción que me recordou o libro é a de Tataraboa, de Fillos de Casandra. Estou segura de que non lle estou descubrindo a pólvora a ninguén, pero porque fala Porque lle chamaban do marreteras, desfrute porque eran boas mozas, mulleres, eran moitas mulleres, e tamén ten unha parte de festeiras, oralidade. que gustaba a festa, era a diversión que tiñan. Creo que esta canción quere romper co mito de que as mulleres de antes eran mulleres de casa que só estaban para o marido e para os fillos. O estribillo di a miña tatarabo estaría contenta, non? E fala de como a festa, o disfrute. Isto non é ningunha vergoña para a miña familia. Aí están as nosas recomendacións. E agora, cal é a nosa próxima lectura? Resulta que este libro está ambientado nun dos casos máis espeluznantes do true crime en España, que é o exorcismo de Almansa, que se non o coñecedes, é que eu lle dixen a Julia que debería ler. Leiches algo? Non. Os titulares de que pasou, xa está. Vale, que deberías polo menos saber un pouco do contexto para entender, porque isto é dende o punto de vista da que logo se converte en asesina da súa propia filla. Sandra é unha tola de todo o que ten que ver pois con este tipo de historias truculentas, de crímenes, de cousas que poden ser medio paranormais e fantasías deste estilo. Un crimen que se chama Exorcismo de Almansa, eu cando vin dixen, perdona, clic, é duro. Se queredes botarlle unha ollada, pero é... Lin 20 páxinas, nada. Empecé como deume para ver o estilo do autor e xa. Pero entón, ti que leches sobre o exorcismo? Solo que Nada, matou a que matou a filla. O que o importante que tes que saber é que ela era unha chamana. Ela creía que era medium ou que tiña poderes, de feito, eso no libro se desarrolla todo o tempo. Pero claro, hai que entender eso, que ela que estaba nesa enajenación de que pensaba que, de feito, o pouco que levamos do libro, ela cree que é a sucesora de Jesucristo. Así que nada, deso vai. Conta a historia dende o punto de vista desta señora. E nada, esa é a nosa próxima lectura. Chamoume moito a atención, que non o dixemos nada este capítulo, Foi a portada de un amigo, Pablo Luaces, que fai fotos así, moi deste estilo de coches rotos, como di Antón. Mandei unha foto e lle dixen, cando fixiste esta foto da portada do libro? E díxome, pois que sepas que vin o libro varias veces nunha librería e estive a punto de collelo solo pola portada. Pois logo que escoite o capítulo e xa ten recomendado. Non, porque lle vamos a destripar todo, que non es... Colea e que despois vexa o capítulo. Ata aquí, non? Ata aquí, me llama mucho la atención.